Ois, ti sabes como se di polvo en alemán? Ai, nin idea. Escoita. Aí xa me pillas. Na casa tamén, Octopus. Ah, octopus. Octopus é como en inglés. Octopus. Vale, como se diría en alemán? Hola, que tal, moi boas? Quero unha ración de polvo, por favor? Möchten Sie eine Portion Oktopus? Möchten Sie eine Ration Octopus? Möchten Sie eine Portion Oktopus? Möchten Sie Espera. Octopus? Emilio, non sei se escoitas, pero en realidade esta traducción é para ti. Porque contigo hoxe o que queremos é render unha homenaxe a toda a xente que traballa nos bares de toda Galicia cando veñen os estranxeiros, xente de fora, e os alemanes veñen moito a facer o Home, camiño. claro. E claro, que pasa neses bares? Como se entenden, Emilio? Como vos entendedes? Como non se van a entender se van dicir como digo eu, mira, Wir möchten eine Portion Octopus. Entendeu-me alguén? Hola? Do you understand me? Wir möchten eine Portion Octopus. Poproszę jedną porcję ośmiorniczki. Ves? Ves porque había que facer unha homenaxe aos nosos hostaleiros e hostaleiros coa cantidade de idiomas que trae o camiño porque... Where are you from? Poland, Polonia. Polonia? Polonia, sí. Hi, hello, hello! You wanna try the octopus? Yes! Catro que queren, pois agora cando veño eu, que teño que ver a ración salido octopus, e é cando lle digo a Sergio. Sergio, a ver, dillo en polaco. Polak, ladies, Polak, octopus. Octopus. Bravo! Pois ala, o octopus, Nada, Sergio, aquí. bótallo para dentro. Botámolo, os tres xustos. Esperamos, supón que xa están, non? E pasan os 20 minutiños E e xa está aí. quédanos aquí. Vamos a botalo aí e a preguntarche, por favor, Oído. cantas idiomas ao día, nun día pico, podes chegar a falar aquí de que solo se xa dicindo polvo. Polvo, octopus... Aquí, máis ou menos, falamos unos 20 idiomas coñecendo o polvo. O polvo. 20. Ben, vou ir express porque a máis están... el pidio, podes dar o plano ás compañeras? Do you wanna try? You wanna try the octopus? Están doentes polo octopus. Que lle botamos agora, cariño? Sal, Sal. Agora botamos o pimentón. Como se dirá pimentón en polaco? Páprica. Páprica. Pero se hasta el pidio, compañero, cámara está ca boca aberta. Digo, pero se sabe 56 idiomas. Pois agora voullelo levar ali, ponlle aquí os escarbadentes, homenaxe á hostalaría porque atenden ao pé do camiño tantas e tantas persoas en tantos e tantos idiomas. Hello, hello, hi, ciao. Buonasera, boas tardes. How do you say good afternoon? Dobry wieczór. Dobre vietor. Dobre vietor. Parece Eurovisión. Eso que este ano que non imos saber. Mira, this is for you. Thank you, thank you. Are you sure you are wanna... No, you are so sure. Please, 3, 2, 1, go! Vamos adiante diciendo ese go para que proben o octopus, porque wir möchten eine Portion octopus. Absolutely fantastic. Pero pensas que está... A ver como é... Nic nie rozumiem po hiszpańsku. Está boísimo. Como non entender no camiño o noso polvo e a nosa alegría? Homenaxe tamén á hostalaría. Viva Polonia! Gracias, viva Polonia. Viva Polonia e viva Polvo, vamos! Emilio,